mulleres domar traballar. Traballar moi duramente. Nos traballos máis duros, cando decían que ese soforte eran eles, pois, había que ver aquelas mulleres, cargadas, cargadas, con frío, con choiva, horas sentadas, facendo as redes, cargando con aquelas patelas, traballando no Berbés, na Ribeira, na Lonxa. Participamos do pensamento de Noam Chomsky. Os dereitos non se conceden, conquístanse. Desexamos que estas sereas non cambien, que non cambiedes de lugar, porque sabemos que vos aportades seguridade nas nosas rías, fiabilidade no pescado do noso consumo, riqueza no noso PIB e freo ás posibles tentacións de infringir a lei de pesca. Cando falamos de mar, cando falamos dos produtos pesqueiros, dos produtos acuícolas, dos produtos de marisqueo, falamos moitas veces de mulleres, non? Mulleres que por unhas situacións ou outras, pois dedicaron a súa vida ao mar. A súa vida, pois a traernos e a conservar eses produtos tan fantásticos que ponen na nosa mesa. E por cuestións históricas, pois moitas veces non se poñía en valor, non? Valor un pouco a xustiza social que é de recoñecer a cada un o que lle corresponde. Nos dentro de Sereas estamos a desenrolar diversas actuacións. Entre estas actuación, a primeira é a realización dunha serie de fichas audiovisuales en donde se recollen unha serie de perfiles femeninos que para nós han sido fundamentais ao longo da nosa larga historia do sector pesqueiro.